Potenciar o comercio local, ese é o obxectivo principal que persegue este Stock Pontevedra. Se queren todos vostedes adquirir un produto bo, bonito e barato, teñen unha cita ao longo desta fin de semana en horario de 11 da mañá a 9 da noite neste recinto feiral da Boa Vila. Unha nova edición de Stock Pontevedra achega ao recinto feiral da cidade todo tipo de produtos, aínda que os grandes protagonistas da xornada é o textil e o calzado. Pois aquí tedes roupa de festa, un pouco roupa de diario, zapatos, cousas de home tamén, un poquinho de todo, a verdade. E que descontos? Pois descontos bastante importantes, temos prezos dende 5, 10, 20 euros, cousa bastante barata e asequible a todos os bolsillos. Pues mira, aquí ofertamos el tema de cuadros, también chapitas decorativas, cuadros para salón, dormitorio y bueno, pues vienen descuentos de hasta el 40% de descuento referente a la tienda. Pois nos ofrecemos roupa de chica, que é o que temos na tienda, e algo de calzado. Sobre todo eu teño cousas moi recientes porque levo menos de 3 anos aberta, entonces pois hai algo de outros anos, pero a maioría deste ano tamén. Roupa interior, moi ben de precio. Roupa interior, pijamas tamén vemos. Pijamas, pijamería, batas e despois a corsetería. Pues ofertamos moda náutica, ¿sabes? Sobre todo enfocada hacia la calle, no hacia la gente que navega y pues precios muy baratos, 50% de descuento en muchísimas prendas, incluso alguna cosa que tiene más descuento y tenemos chalecos, cazadoras, jerseys, camisas. Sí, aquí tenemos desde piel de ubrique, pues desde 3 euros hasta 10 euros en monederos, 10 euros en cinturones, 15 euros en carteras de piel de caballero, o sea, el precio ya último precio. Unha cita onde nos poderemos atopar grandes descontos en produtos de alta calidade, unha oportunidade única para que os comerciantes poidan vender o seu stock. Moi ben porque é unha maneira de sacar stock. Fantástico, porque bueno, así acabamos de rematar a campaña de otoño-inverno e xa intentar, pues eso, liquidar todo canto nos queda. Pois como tú dices, unha oportunidade para o que acabas de dicir, non? Para sacar un pouco o stock que tes, a veces estancado, e un pouco a xente vexa e aproveite. Pois a verdad que está bastante ben, porque é unha forma de poder liberar un pouquiño de espacio e que sobre todo che coñeza máis xente. Pues bueno, es una feria que, bueno, después de las rebajas en la tienda y demás, pues te da la oportunidad de lo que ha quedado de rebajas, pues ya liquidarlo aquí en la feria de oportunidades. Stock Pontevedra é unha feira que ten moi bo resultado. Ás veces depende do tempo, pero coa previsión para esta fin de semana, chubascos e frío, os comerciantes creen que será unha boa edición. E vai ben moita xente a buscar prendas que non encontran noutros lados, que aquí está moi ben de precio, entonces si se animan a ver. Pues resulta buena, ¿sabes? Si hay afluencia de gente siempre resulta una buena experiencia. E con esta boa zona hai comerciantes que chegan por primeiro ano a Pontevedra e dende Madrid. Bueno, pues nos habían hablado de ella, nos la habían puesto así bastante interesante y bueno, pues al final decidimos venir a ver qué tal, a probar suerte por aquí, a exponer también un producto que también es novedoso en esta zona y bueno, pues probar. Xa o saben, se queren mercar un bo produto a un bo prezo, teñen unha cita nesta fin de semana no recinto feiral neste Stock Pontevedra en horario ininterrompido de 11 da mañá a 9 da noite.